Ao longo do ano, 1.800 persoas faleceron nas estradas do noso país. Só na provincia de Pontevedra foron 25 os mortos en accidente de tráfico. Tras un minuto de silencio no seu recordo, a subdelegada do Goberno suliñou que a seguridade viaria é un traballo e compromiso de toda a sociedade. Cero consumo de sustancias, drogas, alcohol, cero utilización do móvil na conducción, é dicir, calquera WhatsApp, como dixen onte, polo importantísimo que sexa, calquera chamada, por importantísima que sexa, non é causa para poñer en risco unha vida. Unha vida dun conductor, dun acompañante ou de outro conductor que circula o carón ou en sentido contrario. A directora provincial da Dirección Xeral de Tráfico incidiu nas distraccións ao volante como a principal factor recorrente nos accidentes graves e mortais dende o 2016 e lembrou a necesidade de disociar o uso do móvil da condución como se fai co alcohol. El móvil es un elemento cotidiano y es un elemento que se está convirtiendo como imprescindible en nuestra sociedad y no estamos disociando su uso cuando cogemos un vehículo. Hablábamos de, por favor, disociemos el alcohol, disociemos el no consumir alcohol cuando vayamos a conducir. Yo creo que tenemos que replantearnos ese concepto de disuasorio, cuando nos llaman e estamos conduciendo, ¿no? O alcalde de Pontevedra, pola súa banda, lembrou a importancia da educación para formar condutores responsables e chamou a implicación de todos. Hai distintas responsabilidades, non? Hai desde os que fabrican coches que teñen que poñer cada vez maior medida de seguridade no propio vehículo, hasta as infraestructuras de estradas, autopistas, carreteras comarcais e no medio urbano, hasta a Guardia Civil de Tráfico e a Policía Local, que temos que meternos na cabeza que non están perseguindo a ninguén, que están salvando vidas, non? Creo que salvan vidas cando se fai un control por radar, se salvan vidas cando se toman medidas para mellorar a seguridade nas estradas, se salvan vidas cando se poñen pasos de peatón sobrelevados, non estamos fastidiando a nadie, estamos demostrando que con medidas deste tipo se reduce drásticamente o número de accidentes e a gravedade dos accidentes. Maica Larriba aproveitou para lembrar que Pontevedra ten conseguido reducir a cero os accidentes no casco urbano.